Como eran, que facían? Despois había algunha vez que rompía a pandereta, pero eso era, eso non era. Pandereta, Sempre era chiquita. Facían un cisco, eh? Sí, rompían, non, sí. Facían un cisco. Eu nunca rompí ninguna. Todo o mundo tiña pandereta lá. Rompían. Rompían, os mozos. Os mozos. Os Os mozos, claro. Pero estouraban, e logo os mozos non tocaban a pandereta. Quen tocaba a pandeireta, homes ou mulleres? A que tocaban as mulleres. A mulleres. Pero Que eran cabreados por era cobra. Por qué? Por qué? Porque eran malos. Había peleas así, con esa de fiada, chamaban fiada. Pero tiñan que Ah, logo tocábase a pandeireta nas fiadas. Pero tiñan que Que era donde íbamos fiadas. Pero pregunto eu máis. Fiada. Era Pero ás veces, como a fiada se facía fora, eh? A que tocaba a pandeireta, fose unha, fosen dúas, eh? A que tocaba a pandeireta, eh? Botaba nunha cantera e se cadra a un mozo, que se cadra o día antes que fixera na foureada, fixera a súa extremaunía, eh? Entonces, sí, empezaron a tocar a pandeireta, empezaron a botarlle algunha cantarella. E eles non querían que lle botaran cantarella ningunha, eh? Ah, non. E arrimábanse elas a collerlle pandeireta, e botaban aí, dábanlle o pé por riba, e a pararlle pandeireta. Bueno, Que gordos. cantaré, Caramba! Ai, cantareas sí, destas de, cantareas destas a veces eran insultaban a xente. Eh. Andaba que pero Foi mala porta. entonces, como tiña moito, morreu el fillo había un ano e pico, xa non lle íamos cantar ni nada, porque non íbamos por ali, que nos invitaban unhas copas, e non lle cantamos ali. Pero a chegar cerca daquela había unha foureada dentro, non? Unha foureada de pandereta, había a cantar e pandereta. Na boda. Na puñetera da boda, claro. Na porta E de, nós na íamos, porta de. nós íamos en plan de paz. Na porta Non de. tiña luto, que non facía barullo, pero non. Até eles mismos, unha foureada que nin Dios. Xa así un ía camiñando, xa sin pararse, xa empezou a primeira canción. Veña a hora do profundo, me cae no mortuorio. Tenlle a misa ao fillo que eu teño no purgatorio. Por eso che digo eu que as cancións eran criminales. As cancións eran criminales. As Era cancións eran moi criminales. forte, claro. E cando se casou o pai, a primeira canción tamén me acordo. Olá, non me jodas, non me jodas, non me toques o carallo. Que te la correa na man e que parece un encerado, porque limpaba a boca. Ca man. Limpaba a boca, ca man. Limpaba a boca ca man. Salíanlle instantáneas. Eso. Tiña pensado. As eran moi bonitas. Era, Man que parece un encerado. Sabe quen era preparado por ese? O avó, sí, o avó. De Fina de Alberto, un dos Alberto, era conocido, que cantaba ali todo o tempo. Un cuco, chamaba cuco, algo deso. Eu conocí o pai. Pero había un que era de Mereixo, de por aí, era cantaba unha vez facía coplas. Sí, ese é o poeta de Mereixo. Pero ese cantaba rilleita. Cantaba rilleita. A máis un de aquí de Noutio, o Polo de Noutio, tamén Eu cantaba rilleita. dese, non sei. Cantaba rilleita Porque tamén. é verdad. Aí na, agora de que.